Hoxe en Frigas de Reogán, SES. SES é ser un nome artístico, pero realmente chamase María Xosé Silvar. Hola, son SES. Son María Xosé Silvar. SES naceu o 12 de novembro de 1982 na Coruña. Coñecida en Galicia xa que canta música tradicional galega, pero tamén pon nas súas cancións o rock and roll e o blues. Pero non canta na soa. É un grupo de música no que hai Guitarristas, baterías, trompetistas. algunhas das súas cancións máis coñecidas son Tempestadas de sal. Mais aínda seguimos aquí a aturar tempestades de sal, resistindo a violencia de mans desas serpes e cans que nos queren caldar. Compañeiras nos soños do Edén, unha illa no medio do mar, que iluminan o loito máis negro que esquece o desterro e o medo a loitar. Milonga de aquí. Como di? E quero bailar o ritmo do que vive ilusionado, e cabo do silenciado cantar quero con paixón, ca querencia, ca emoción da que non pretende nada máis que seguir namorada mentras quede corazón. E quero bailar o ritmo do que vive ilusionado, e cabo do silenciado cantar quero con paixón, ca querencia, ca emoción da que non pretende nada máis que seguir namorada mentras quede corazón. que meu canto. Para cantar como a min, para cantar como eu canto, para cantar como a min, para cantar como eu canto. E coas súas cancións quere defender a igualdade. Todos somos iguais. A forza das mulleres. E a beleza do noso idioma o galego. Que viva a música en galego!